No pasado 10 de setembro, este Congreso debatía e votaba un proxecto de lei para a reducción da xornada semanal a 37,5 horas. O BNG, que votou a favor, xa advertiu, no entanto, que considerábamos a proposta pouco ambiciosa e insuficiente. E razón non nos faltan, de modo que tentarei debullalas a seguir. Anunciábamos tamén que traeríamos aquí a debate esta proposición que recolle a reducción a 35 horas semanais e que fora rexistrada no pasado mes de febreiro, por tanto, con anterioridade ao proxecto de lei do Goberno. Haberá aquí quen diga que se non pasou unha proposta para a reducción a 37,5 horas, tampouco fará unha que busca deixar a xornada en 35 horas semanais e que sinala o horizonte de 32 horas e 4 días de traballo á semana. Eu quero dar a volta ao argumento, traer aquí un obxectivo realmente modesto, como fixo o Ministerio de Traballo, non evitou que a dereita e a ultradereita se colocasen en frente seguindo os ditados da patronal española. O resultado está á vista. O que é preciso, do noso punto de vista, é marcar un obxectivo realmente transformador que, como tal, sexa tamén mobilizador, que concite o interese e o apoio do conxunto dos traballadores e traballadoras e das súas representacións sindicais. Se ese efecto mobilizador se producir, a patronal e os seus representantes nesta Cámara, aquí á dereita, terán realmente máis difícil oporse. O obxectivo desta proposta, que se nutre do impulso que a esta reclamación ven dando na Galiza a Central Sindical Mayoritaria, a Confederación Intersindical Galega, CIGA, é cuádruplo. Mellorar as condicións de vida e laborais da clase traballadora, facilitar a conciliación da vida laboral e familiar, repartir o traballo facilitando a incorporación ao mundo laboral de todas esas persoas, especialmente mocidade que hoxe están no desemprego, e tamén incidir positivamente na saúde e mesmo nun aforro para as arcas públicas por a reducción de enfermedades e problemas relacionados co estrés, así como pola diminución de riscos psicosociais, accidentes de traballo en itinere, patoloxías musculoesqueléticas e problemas asociados ao sedentarismo que non tería que enfrontar a sanidade pública. Partimos de que a xornada semanal está fixada nun máximo de 40 horas desde 1983. Hai xa máis de 40 anos. É tempo de mudar isto. Mais en todo este período tamén creceu a conciencia de que é preciso traballar menos para vivir máis e para traballar todos e todas. E alén do máis, a experiencia demostra que é posible facelo sen perder produtividade. Hoxe, a xornada de 37,5 horas é xeral na administración pública e mesmo moitos sectores está fixada en 35 horas. Do mesmo modo, acontece en moitas empresas a través de convenio da negociación dos convenios colectivos que foron fixando xornadas de 35 horas ou xornadas por debaixo das 37,5. Por iso, esa xornada de 37,5 se evidenciaba insuficiente, mas ao mesmo tempo tamén pon de manifesto que son os traballadores e traballadoras con menos capacidade de negociación, normalmente en condicións laborais máis precarias, as que aínda non puideron beneficiarse de ningunha reducción e, por tanto, é imprescindible o impulso público establecendo unha limitación xeral. Esta proposta, alén do máis, vai na liña do que acontece ou está a acontecer na nosa contorna. Lembrábase aquí, hai un mes, Francia, por caso, fixou a xornada en 35 horas no ano 2000, mas mesmo que unha maioría de países europeos a xornada laboral segue fixada en 40 horas legalmente, as estatísticas demostran que de media se traballa menos das máximas fixadas. E, no entanto, no Estado español o tempo traballado de media supera o da xornada laboral máxima. Segundo a EPA, na Galiza, 534.000 persoas traballadoras recoñecen realizar xornadas semanais superiores ás 40 horas, 60.000
máis que antes da aprobación, por certo, da reforma laboral no ano 2021, que non diminuiu esa porcentaxe, senón que a incrementou. Destas, 98.900 persoas, traballadores e traballadoras, realizan xornadas superiores ás 50 horas semanais. As 50 horas semanais. No caso da xornada laboral establecida por convenio, constátase que a media europea tamén é notablemente inferior. Así, no caso da Galiza, segundo o Consello Galego de Relacións Laborais, a xornada laboral no terceiro trimestre de 2024 era de 1.757 horas, 1.760 para os convenios de sector e 1.719 para os convenios de empresa. Moi lonxe, por tanto, da xornada anual de outros países da nosa contorna, como o caso da 1.341 da Alemanha, máis de 400 horas de diferenza, ou as 1.478 en Francia, casi 300 horas máis. Uns datos que mesmo son peores, a que nunha importante parte dos convenios colectivos o tempo de descanso obrigatorio de 15 minutos en xornada diaria superiores a 6 horas de traballo recollidas no artigo 34.4 do Estatuto dos Traballadores non aparece, infelizmente, como tempo efectivo de traballo. Por tanto, a legislación debe acompañar e promover os avances sociais nesta materia, fixando unha xornada laboral máxima de 35 horas e favorecendo o descanso, a conciliación e desconexión das persoas traballadoras. Como dicía, isto permite avanzar para unha futura normalización dunha xornada laboral que debe estar sempre no horizonte dunha xornada semanal de 4 días e 32 horas semanais, que xa é perfectamente posible a día de hoxe en moitos sectores, especialmente naqueles en que existe unha alta digitalización e apoio en tecnoloxía. A redución da xornada laboral facilita a conciliación e non repercute negativamente na produtividade. O mantemento de longas xornadas laborais favorece o denominado presentismo, termo que define a situación en que as persoas traballadoras permanecen no seu posto, mais sen desenvolver actividades productivas efectivas, ben pola fatiga, ben polo estrés. Segundo o dato do OCDE, no ano 2019, as persoas traballadoras no Estado español traballaban de media unha 1.686 horas anuais e a productividade media foi de 48 euros hora. No entanto, Alemanha, con tan só 1.341 horas traballadas de media, rexistrou unha productividade de case 61 euros de media. Fica constatado que traballar máis horas non significa máis productividade, máis ben todo o contrario. Acurtar a 35 horas a xornada laboral é unha medida de xustiza social que distribuiría o traballo remunerado de forma máis homoxénea entre as persoas que non teñen emprego e as que acumulan demasiadas horas de traballo diario. Esta medida posibilitará que a clase traballadora poida vivir de forma máis sustentável e plena, reducindo o desemprego e permitindo unha maior conciliación. A xornada de 35 horas tense demostrado positiva en termos de productividade e saúde laboral para a clase traballadora. Ademais, pode reducir os gastos xerais variáveis das compañías e, por tanto, sería tamén unha medida real e eficiente para a descarbonización da economía ou para a mellora do medio ambiente. Ou, como decía, contribúe para mellorar a saúde laboral e diminuir o gasto sanitario. Fixar a xornada laboral máxima en 35 horas permitirá, por outra parte, a incorporación de máis persoas a un posto de traballo, así como combater a perda de emprego que vai provocar a automatización e robotización dos procesos de produción e a digitalización e introdución da intelixencia artificial. Aliás, a nosa proposta incorpora a regulación do rexistro de xornada, que tamén caeu no proxecto anterior. A flexibilidade da xornada laboral do ano 2012 foi reforzada coa flexiseguridade da última reforma que busca desordenar desinteresadamente para a empresa os horarios e quendas, ampliando a xornada de facto, de forma que as persoas eventuais, fixas discontinuas e indefinidas a tempo parcial e DTT son as principais damnificadas. Precisamente para corrixir isto, a proposta introduce unha modificación no apartado segundo do artigo 34 que reverte nos aspectos da reforma laboral de 2012, pois permitirá
que son, mediante convenio colectivo, no seu defecto por acordo entre as empresas e os representantes das persoas traballadoras, se poda establecer unha distribución irregular da xornada ao longo do ano de 10% da xornada de traballo. Foi precisamente a flexibilidade horaria facilitada por a legislación laboral a que favoreceu a litixosidade sobre a xornada laboral e a reducción das horas extraordinarias, problemática que xa levou no ano 2017 a que a Confederación Intersindical Galega, CIGA, fixese unha proposta para establecer a obriga de registrar diariamente a xornada das persoas traballadoras, un texto que, por certo, serviu de base para o Real Decreto 8/2019 de 8 de marzo de medidas urxentes de protección social e de loita contra a precariedade laboral na xornada de traballo, aínda que non incorporou todas as garantías naquela altura. Por tanto, é necesario facelo neste momento. Esta é a oportunidade de modificar a regulación do rexistro e asegurar así ferramentas efectivas para impedir prolongacións irregulares de xornada que prexudican os intereses económicos e xurídicos das persoas traballadoras, ademais de menoscabar o dereito á conciliación da vida persoal e laboral. En definitiva, esta proposición de lei representa unha segunda oportunidade de comezar a traballar na reducción de xornada e nas garantías reais das persoas traballadoras en relación co respecto da xornada establecida e do dereito á desconexión. Por iso finalizo apelando a forzas políticas a que aproveiten esta nova oportunidade. Lóxicamente, as que xa apoiaron a proposta anterior, mas tamén a aquelas que non o fixeron. Este é un debate e votación de toma en consideración, por tanto, abre un proceso en que haberá marxe de falar, dialogar e negociar sobre todos os aspectos que incorpora ou aqueles que as forzas políticas consideraren necesario incorporar, tamén para establecer as medidas de transición que se acharen necesarias para as pequenas e medias empresas. O BNG está aquí para defender os intereses do pobo galego, das maiorías sociais do noso país, comezando pola clase traballadora. E esta proposta beneficia e mellora as condicións de vida dos traballadores e traballadoras da Galiza e da de todos os povos do Estado. É unha proposta en positivo que esperamos ver sair adiante. E se hoxe non for, non lles caibe a dúbida de que persistiremos até conseguilo. Moito obrigado.